Na provincia de Ourense case podemos dicir que pasamos dos atrancos da neve ao medo aos ríos, sobre todo na comarca da Limia. Demetrio. Sí, situación complicada agora mesmo que se segue a vivir aquí en Xinzo de Limia. Onte mesmo o Concello activaba ese plan municipal de inundacións, porque situacións como a que poden ver agora mesmo, este é un instituto o IES Lago da Antela, que saben vostedes como está agora mesmo, completamente anegado todo ao arredor. Sí, é verdade que continúan as clases, eso en contacto constante coas autoridades e coa Consellería para evitar calquer complicación. Tiveron que desplazar as aulas da parte inferior cara a superior, porque era imposible poder dar as clases na parte baixa, onde tamén chegou a entrar auga. A situación que se repite no instituto que está xusto a continuación, e agora mesmo tamén preocupa a situación que se viviu nas últimas horas no campo de fútbol, que quedou completamente anegado. Agora moi pendentes do que poida pasar nas próximas horas, especialmente pola tarde. A mañá foi tranquila, xa que non choveu, e moi pendentes, como dicíamos, se as chuvias continúan, e eses anegamentos agora poderían complicar o paso por diferentes estradas na comarca da Limia. Así están os dous institutos de educación secundaria de Xinzo de Limia. Os aparcadoiros, os patios, as zonas verdes completamente anegadas. A terra xa non dá absorbido tanta auga que está caendo e varias aulas da planta baixa xa están inhabilitadas. Los padres tienen que estar tranquilos. En el momento que hay alguna incidencia somos los primeros en comunicarles a ellos que se suspenden las clases en el caso de que llegara tal circunstancia, y si no, que estén tranquilos que aquí el alumnado está con total seguridad. A situación é crítica en Xinzo, onde unha cha de estradas e pistas están cortadas polos desbordamentos do río Nocelo e Faramontaus, afluentes do Limia que está no umbral laranxa. E no río, pois desbordouse, e da última casa casi chega auga aí. Hai varias pistas por aí cortadas ca agua, e sobre todo na laguna non se pasa. E hai Quindo Matadeiro aí tamén casi non se pasa, ca crecida. Nunca. En 45 anos que levo aquí en Xinzo nunca vin esta cantidad de agua. Isto é máis. Leva moito tempo que non para isto, non sei, eu xa digo, é unha cousa que non acordo na vida, non acordo. Agora non sei. Dicen que sigue toda a semana chovendo, entonces esta xente destas casas por aquí, estes animaliños van a morrer afogados, porque é moito xa. O Concello de Xinzo xa decretou por primeira vez o plan de inundacións para coordinar a resposta de todas as administracións ante esta situación que consideran de emerxencia. Siguen cortadas a pista das Dornas, a estrada que vai de Damil a Parada, sigue cortado a OU 301 Agudes, a altura de Mosteiro, a cidadanía que non utilice eses viales, que utilice outras vías alternativas e que intente desplazarse o menos posible. Eviten, sobre todo, entrar cos coches e pasar a pé, porque é perigoso. Por sorte, polo de agora en Xinzo, a auga non chega ás vivendas, pero están moi vigilantes. Llevamos un seguimiento completo de todo, las 24 horas, estamos muy pendientes de la información. Ahora mismo no hay grandes incidencias, quitando Xinzo, lo que está afectando no solamente por los caudales de los ríos, sino también por la orografía de la zona, ¿no?, que es bastante llana y que dificulta el drenaje, también los niveles freáticos que se encuentran muy altos. O Miño en Ourense tamén está no aviso laranxa, así baixa polo centro da cidade o Barbaño, un afluente, parecen rápidos. Tamén o río Avia se está complicando en Ribadavia e a forza do Arnoia xa destrozou pasarelas e áreas recreativas, e segundo as previsións da Confederación Hidrográfica vai seguir crecendo a auga ata o venres.